A programación do Entroido Sonense arrancará o sábado 18 co concurso infantil de disfraces que se desenvolverá na fachada portuaria da localidade a partir das 5 da tarde. O igual que outros anos, o concurso constará do concurso individual, onde haberá uns premios de 70, 50 e 30 euros respectivamente, o de parella, que serán de 100, 60 e 40 respectivamente, e de grupo, que a partir de 3 componentes, que os premios serán 150, 75 e 50. A Asociación de Empresarios de Portosín, pois o domingo 19, fai tamén un concurso de entroido en Portosín, cunha degustación de produtos típicos, filloas, bueno, con música e con os concursos infantiles de rapaces, máis que nada, pois é para ter unha tarde agradable ali en Portosín. Se ha instalado unha carpa na Plaza do Curro, como todos os anos, ca colaboración do Concello, como non pode ser de outra maneira. Xa o luns tocaralle a quen dos adultos. Ás 5:30 abrirase o desfile para posteriormente celebrar o concurso de disfraces con premios en metálico para os mellores, tanto a nivel individual como de grupos e comparsas. Os premios serán para o individual 200, 100 e 50, para o grupo 500, 300 e 200 e para as comparsas 800, 500 e 300. Decir que as comparsas, cando se inscriban, deben de ir acompañados dunha murga. Toda aquela comparsa que non teña murga considerarase grupo e deberá facer a inscripción como tal. O martes 21 terá lugar tamén unha gran festa infantil de Entroido no pabillón municipal de Santa Irene, con hinchables e xogos para os máis pequenos. E o mércores 22 despedirase o Entroido Sonense co tradicional enterro do Felipiño, que incluirá un desfile a partir das 7:30 da tarde polas diferentes rúas da vila para rematar coa súa queima na zona do recheo portuario.